Señoras e señores, son as 6:28 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Hoxe unha Voltas co Prato bastante especial, e diredes por qué? Porque é unha Voltas co Prato viaxeiro. De todos os xeitos, tedes nos que seguir nas nosas redes sociais, e sabedes, @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas. Pero, se a receita é cousa vosa, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulia e Estefanía Colmeiro. Un aplauso! Ai, Estefanía. Sabes o que ves cos máis baleiras, non? Donde está a miña chapa? Que chapa? A miña chapa? A chapa gánase. Que pasa? Eu non podo ter unha chapa, non? Pero ti onde te lo humus? A ver, eu onte prometí un humus. Certo, é certo, prometí un humus. Pero tuve unha mañá moi atareada, moi traballada. Estiven xogando a videoconsola ata as 2:30 da tarde, e entón non puiden facelo. Como todos os días. Pero, a ver, cañotas, se era abrir un bote, é unha lata. Bueno, hai xente a que lle costa facer as cousas. Eu son Un deles. Claro, un desas persoas, entendes? Non me custa prender o ordenador, pero, sin embargo... Mira que chapas máis chulas. Sí, Unha é pa convidada. a túa é boa, galiña bella fai bo caldo. Convidada 1, cañotas 0. Bueno, están moi graciosos igual que onte os nosos cociñeiros, pero a gracia vou na poñer eu. Imos ver que nos trae Fabiola detrás. Chámome Fabiola, sou de Perú e vivo en Trazo. Vou a contar como preparo o prato insignia do Perú, o ceviche. Poñeremos un pouco de xeo no recipiente e guindaremos os cubos de peixe. Engandiremos o sal, a pimenta, o ají e os limas exprimidos. Despois de 5 ou 7 minutos, o peixe estará cocido. Engade un chisco de leite e serve co cebola cortada en xuliana, boniato caramelizado e millo choclo. Bon proveito. Escoitastes a Fabiola? Pero escoitastes como fala galego, esa muller? Fabiola é do Perú e fala así galego. Vamos a dar un aplauso a Fabiola, que merece. ¡Qué maravilla! Claro, o problema que hai agora é que na nosa viaxe polas cociñas, eu diría, casi galego internacionais, polas quintas provincias, imos viaxar ao Perú, onde hai tamén emigración galega. Que presión! Que sí. Porque ides ter que facer o prato nacional do Perú. Bueno, eu non, eu fago outro. eu non me atrevo con tanto. E tú que vas facer ti? Eu vou facer... Mira, ti, cando vas comer a casa de tua sogra os domingos, que che pon? Non sei, depende do domingo. Ensaladilla. Todas as obras fan ensaladilla. Sí, ensaladilla hai. Bueno, pois eu vou facer o equivalente á ensaladilla que toman en Perú, que é unha causa limeña. Causa limeña, chámase. Sí. Vamos facer como a ensaladilla dos domingos do Perú. Do Perú. Que guai, como mola. É a nosa queridísima Estefanía Colmeiro. Espera, ten cara de... Despois de gañar onte... De plato nacional. Eso, ten cara de plato nacional. Eu veño con un desafío en toda regla. Que vas eu vou facer? facer o plato nacional, o ceviche. Vas facer ceviche? Sí, sí. Pero vai vir unha peruana a probar o teu ceviche? Sí, pero gustame moitos desafíos. É como se me dá pos medo. a un andaluz a probar, eu que sei, salmorejo, algo desto. Sí. Non? Son Igualito, conscientes, son igualito. conscientes, Sí, son conscientes. máis ou menos, máis ou menos. Gustan os retos. Bueno, pois veña, metáfora. imos cociñar prato nacional de Perú e cociña peruana. No Voltas co Prato, marchamos con Estefanía. Veña, vamos alá. Colmeiro, que? A ver, para o ceviche usamos un peixe. Neste caso vou usar un sargo, Un sargo. pero poderíamoslo facer O sargo é daqui, o veo do Perú. Este sargo é daqui. Ah, vale. Empezamos ben, xa non utilizamos o sargo peruano. A ver, porque vamos a ver, esta receta está claro que vámoslo facer cos produtos daqui e non vai a ser o mesmo. Xa. Pero bueno, vámoslo facer cos produtos que nós temos a man e intentar que se asemelle o máximo posible. Claro, ti crees que lle vai gustar a Fabiola ou que vai notar diferenzas con respecto ao seu ceviche? A ver, supoño que diferencias as vai a notar, porque non son os mismos cítricos, non son os mismos picantes, pero bueno... Xa. Mira, falando de cítricos, isto que tes aquí, supoño que vas a utilizar, non? Sí, claro. Isto que teño aquí na Iso mão. trouxeno eu, cañotas. A min pareceme entre un limón e unha laranxa. Unha cousa así un pouco rara, extraña, diría. Un pomelo. Si, é unha cousa un pouco rara. Non é un pomelo.
Podesme explicar por que é tan raro esta froita, este cítrico? A ver, non ten nada de raro tampouco. Xa. A ver, eso plantou no meu pai na casa. Vale, comeza ben a historia. Sí, gustalle moito que é o mundo da plantación, das árbores, dos frutais, da horta. Bueno, pois eso ven sendo un brazo de laranxa. De laranxeiro, non? De laranxeiro, perdón. Insertado nun árbore de lima. Espera, teu pai insertou laranxa e lima e dixo, a ver que sale. Pero eso comercialízase. Sí, pero el dixo, a ver que sale. Bueno, máis ou menos. máis ou menos. É un home que lle gusta moito indagar e probar. E el, o sea, o fixo con coñecemento, non foi en plan a ver que sale. Vale. E lo que pasa que fixo o inxerto e ali quedou a árbore. Vale, como se chama teu pai? José Manuel. José Manuel, abrimos o teléfono do Voltas co Prato para ti e para a xente que queira chamar, 664-483-419, por favor, chama e explícanos como fixeches isto e, sobre todo, se está bo, habrá que probalo. O tema é que, claro, tardou en dar fruto. E na miña casa, cando saleu o fruto, dixo meu pai, aí están as laranxas. E levolles a miña nai, e a miña nai abreuna, e fixo zumo, e dixo, no, José Manuel, eso laranxa non é. Non te vitamina. No, eso laranxa non é. E nada, despois démonos de conta de que o aspecto é da laranxa, pero non, é lima. Vale, que é o ceviche, entón? Contanos. O ceviche é unha elaboración de un peixe cociñado con un ácido. Neste caso usaremos lima e limón. Vale, dicía eu que chame a xente da casa e que nos chamen, por exemplo, os emigrantes galegos que houve polo mundo ou os emigrantes retornados, vale? Chamádenos ao 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, e recordade que damos cartiños, hoxe máis que nunca que é venres, 50 euros dunha vez, 50 doutro. Marchamos con Xulio Mato, a ver si el controla ou non de cociña do Perú. Home, pouco. Pero algo sí. Sí, controla máis nada aquí, non? Gústame moito esta cociña, É unha cociña moi saludable, moi fresca. Que é isto da tixola? Mira, eso é ají amarillo. Vexo que ti controlas menos aínda. Sí, bastante menos. Que é isto? Que é? Eso chamase ají amarelo. Ají amarelo. Vale, é un... En galego é chile amarelo. Bueno, pois alá é ají amarelo. Pero amarelo non é. É laranxa. Bueno, é naranxa de momento. Sabes como despois vai tornar amarelo. Mira, este como venda alá... Espera, para a xente da casa é un pemento do Perú, non? É un pemento do Perú, por decirlo así. E teño entendido que pica moitísimo. De Latinoamérica. Pica moitísimo, depende como se traballe. Pica bastante, pero mira, hai unha maneira... Este como ven ultra conxelado de alá. Vale? Entón, así en conxelado, abrímolo. Vale, isto é un truco, non? Sí, e hai que quitarlle ben todos os nervios internos que ten. Vale, a semente, os nervios, non? A semente e os nervios. Entón, desa maneira vai ter un toquiño picante, pero non, o sea, moi tolerable. Pero non demasiado. Vale, moi boa idea, atención, apuntad, Se utilizades o chile amarelo... Isto vende en tendas, perdón? Se utilizan o chile amarelo na casa, o ají, eso como ven ultra conxelado, abrímolo, avaleiramos de todo, nervios, as bebidas, todo. Se gusta moito picante, pode deixar o nervio, pero bueno, é un riesgo. Sí. Esto, non queremos perforar o estómago. Se queres un bocado desto, vaiche dar risa e resaque que tiñas o domingo. Pos callos. Sabes que a xente sempre lle quere botar picante aos callos. Pos callos. Bueno, pois isto, mira, isto vámoslo pochar. Vale. Para despois quitarlle a pel, porque a pel é moi dura. Vamos a poñer así a pochar un pouquiño. Dámoslle a volta para que poche polos dous lados. E despois xa verás que venda a tona. Mira, con isto que facemos? Vale. A base deste plato é un puré de pataca. Vale, un puré de pataca que xa teña aquí cocida e triturada. Pero claro, esta pataca non ten nada que ver ca pataca de Perú. A pataca de Perú esta é pataca daqui, non? Esta é unha pataca amarela daqui. E a pataca é moito máis, a papa que chaman eles é moito máis amarela. Xa. E mesturan aquí un pouquiño deste. Voulle botar un pouco máis deste ají para darlle un color máis amarelo. Atención. Vaya fen o corazón, Está nervioso. É normal que estea nervioso porque está facendo un prato de fora de Galicia que non farías moitas veces na túa vida. Bueno, fixen. Algúnha que outra. Imos ver que lle parece a convidada de hoxe. Que veña, por favor, Fabiola de Trazo. Un aplauso para ela. Hola, Fabiola. Hola. Que tal, como estás? Moi bien. Estás bien? Bueno, teño entendido que levas nada máis 4 meses aquí, non? Sí, 4 meses. 4 meses. Pois alucino porque no vídeo moi ben o galego, Gracias. Mi marido me ayudó. Claro, valo pillando, non? Claro.
Bueno, hoxe imos intentar facer algún dos pratos típicos da tua terra. Ya escuché. Ti pediches ceviche, pero Xulio Mato dixo que quería facer como unha ensaladilla, non? Que tedes ali, que é típica dos domingos. Una causa, Unha causa claro. libre. Sí, sí, sí. Pois vamos ver o que fai, veña, arrímate aí. Bueno, pois mira, teño Contalle. aquí os ajís amarelos, que se os teño pochando para pelalos e trituralos. E aquí estou exprimindo lima, porque vai triturado con lima e un poquinho de sal. A túa non é lima enxertada. No, a miña é lima comprada. Vale. Vale, que tampouco é como a lima que teñen eles alá, o sabor é diferente, pero bueno, vamos a intentar que se achegue o máis posible o plato. Fabiola, notaslle a diferencia a lima así da que tomades vos? Sí, la nuestra es más pequeñita y es muy ácida. Hola, o Sí, sea, é máis así como que- máis concentrado, non? Sí, no sé qué tal va a salir ahí con ese naranjita, pero... Con esa cousa, non? Que ten aí. Vamos a ver. Bueno, mira, Habrá que probar. eu creo que podemos ir aí xunto a Estefanía, a ver que... A ver. Vente, vamos a poñer un pouquiño nerviosa a Estefanía. Hola, Estefanía. Hola. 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 Mira, Que? Mira. esta é a lima, A ver. laranja. A ver. Queres probar o zumo? Lima, máis laranxa, liranxa. ¡Qué barbaridad! Que barbaridade. Parece una naranja Sí, pequeña. verdad? Una naranja pequeñita. Cheira como unha laranxa que está Sí. verde, non? Bueno, O sea, si ainda non me está- acercades un vasiño, fagos un pouco de zumo e douvos a probar. Pero isto vai estar moi amargo ou non? Moi ácido. Moi ácido, sí. Ácido. Ácido. Pero amargo no. Ah, vale, pois veña, ácido. quero que me expliques un pouquiño como, o sea, para que faz isto? A ver, eu agora mesmo estou facendo unha mistura de zume de limón e zumo de lima para facer o que é o leite de tigre. O leite de tigre, bueno, podrácho explicar mellor igual Fabiola. A ver, que é o leite de tigre, Fabiola? La leche de tigre es el juguito que tiene el ceviche. Ah. Es lo que queda, ¿no? A salsiña, non? Que La queda, salsita, vale. exacto. Así que... Ten nome guai, leite de tigre. Sí, se puede tomar solo, o sea, te lo traen en un vaso y con un poquito de canchita, que es como un maíz Sí. frito. Y E tómalo así só. sí, se lo puede tomar solo. Hola, que pasada. Sí. Que pasada. Bueno, porque vamos a ver, aparte de levar un zume, leva apio, leva restos de peixe, Lleva el sabor del pescado, ¿no? Claro. Es lo Ah, que vale. sobra del ceviche. É un jugo, un Claro. caldo. Perfecto, Sí. perfecto. Pois chegou un Non é momento, solamente Fabiola, fume. chegou un momento no que me digas cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis ou que che pode recordar máis a túa querida terra ao Perú. Está difícil, ¿eh? Está bien difícil, bien difícil, porque los ingredientes no son los mismos. Claro. Pero yo sé que están haciendo su esfuerzo, ¿no? Eu Ahí quero... veremos. Están facendo o seu esforzo, quere dicir que os dous están mal. Non. Bueno, Vamos a sentar a Fabiola porque despois vai ter que probar, veremos o que sai daqui. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, Vale. despois chámote. Vale, un aplauso para Fabiola de Trazo que está connosco na Voltas con Prato. Pinta... Esto promete, ¿eh? Pinta ben, eh? Sí. Pinta ben, verdad? Non sei eu. Creo que viaxamos ata Malpica. Hola Ángel, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben. Teño entendido que tes que ver algo co Perú, ti, non? Bueno, criei malí. Como que te criaches ali, ó? Home, os meus pais se criaron ali e eu criei malí. Ah, porque xe dicía, o acento do Perú non tes. Non. Non. Teño de Malpica. Vale, vale. Porque teus pais entón marcharon ali ao Perú, ti criaches ali e volviches. Home, sí. O sea, podemos decir que eres un galego do Perú. Bueno, Mais ou menos, non? sí. Digo eu, e ti ali acostumados moito a tomar ceviche, a tomar a ensaladilla que está facendo o Xulio, ademais? Sí. Causa. Sí, ou era... Ceviche, máis causa, máis papa guancaína. Ah, e o de comer polvo á feira, máis cocido ali, que tal? Bueno, eso aprendí aquí cando cheguei. Vale. Non che vou preguntar que che gusta máis por non meterte nun lío, pero quero que me digas quen crees que vai gañar hoxe. Ah, home, o ceviche. Ai, o ceviche. Escoitache, Xulio. No, é que teño aquí isto posto. Xa, por dixo que gañaba o ceviche, non que gañabas ti. Ah. Bueno, se gana o ceviche, ganamos todos. Bueno, Ángel, quero che mandar un bico enorme. Moitísimas grazas por chamar. E tes que vir un día e traes outra receita do Perú ou unha receita de Malpica, o que ti queiras. Bueno, Vale. Veña, un bico grande.
Igualmente, abrazos. Chao. Que maravilla, eh? Sí, que maravilla que lle guste máis o ceviche, que maravilla. Sí, gustalle máis o ceviche, sí. Pero teño entendido que hai moita xente de Malpica que emigrou ao Perú, eh? Sí, eu non sabía. Moita xente, é curioso. É curioso. A ver, por que andas aquí? Estou mirando a ver se xa vai. Pelando, vale. Tes o pimento, este chile amarelo, que é laranxa. No, sí, pero cando se triture vai quedar amarelo. Despois vai quedar amarelo, tes a pataca aquí xa estaba cocida, xa tiñas triturado. Xa vou metendo aí na lima. Ah, vale, metendo todo na lima. Vai triturada con lima. Pero salille, mira, ves, salille a piel, salille casi enteiriña. Vale. Que está xa preparado. Que guai, como mola. Ten un sabor super rico, ademais, este ají, eh? Entendo que lle vas quitar a pel a todos os pimentos. Sí, claro. Traballo moi laborioso, eu aquí non pinto nada. No, pero vai rápido. Marcho. Vale. A ver, ti como vas? Escapo ao chollo. Escoiteite triturar. Eu estou triturando o que é o leite de tigre. O caldiño. O que se fai a base dos cítricos. Vale. O apio, o ají, o cilantro. E caldo de peixe, non? Caldo de peixe. Estaba probando a potencia do ají. Por si pica moito. É que, a ver, isto hai que ir probando. Claro. Isto é o de sempre, non todos os ajís teñen o mismo... Claro, non sei, Fabiola... É como os pimentos de padrón un pouco. Haberá despois que preguntarlle, non? Se lle gusta que pique ou non. Pregúntalle agora. Sí, queres que lle pregunte? Home... Fabiola, a ver, contame, Fabiola, ti gusta che que pique ou non che gusta que pique? Como vai o asunto? Depende. Depende? Sí, a veces... Sí, te quieres un poco más de picante y a veces... Levas 4 meses aquí e xe dis depende, que galega é esa. Está moi ben, moi ben. Se pega. Bueno, mentres eles traballan, voulle contar a Galicia que moito se fala da emigración galega a América. E sí, tamén fomos dar ao Perú. Alá polos anos 40 e 50 do século pasado, unhas 300 familias da Costa da Morte vivían en Chimbote, mirando ao Pacífico e pescando, que diso sabemos un pouco. O Perú é unha das maiores potencias pesqueiras do mundo e por iso un dos seus pratos máis representativos é o ceviche, unha preparación que cociña en cítricos, peixe, mariscos ou carnes. Ali o ceviche é tan importante que foi declarado Patrimonio Nacional. Así que anímovos a que provedes esta maravilla. E iso só para empezar. A gastronomía peruana é das máis importantes e valoradas da América Latina. A causa limeña, a pachamanca, os anticuchos ou o cuy, frito ou asado. Merecen toda a nosa atención. Hoxe aquí tamén no Voltas co Prato. Eu empezaría polas nosas propostas de hoxe. Seguro que repetides e se non sabedes que vai quedar todo pendurado nas nosas redes sociais en @ a Voltas co Prato. E mentras tanto, Xulio pasando por diante e por detrás. Védelo. Vamos a preguntar a ver que fai. Non está. Sí estou. Sí que estou. Sí que está. Hola. É que me faltaba unha peza importante. Sí, a parte de abaixo do batedor. Sí. Vale. Bueno. Entón, entendo que vas triturar, non? Esta salsiña. Moi ben. Sabes que podemos facer mentras ti faz ruido aí? Facer a pregunta de concurso. Vale. 50 euriños en xogo, señoras e señores. Como se chama o prato que fai hoxe Xulio Mato? Causa limeña. Como se chama? Causa limeña. Seguro. Causa limeña. 664-4834-9 chamado a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Tes triturado ou marcho? Está triturado xa. Está. Mira, ahora isto... Bueno, un pouco amarelo máis si que é. Claro que é amarelo. Pero sigue sendo laranxa. É amarelo, cañetas. Vale, perfecto. Non empecemos, Chile amarelo. Recordamos a xente que isto... Ai, que o quitei daqui. Recordamos a xente que isto é chile amarelo, vale? Mira, e agora isto vou mesturar ca pataca. Hola, todo así? Todo así, a bulto. Aquí vai a bulto. Vale. Pataca cocida é simplemente machucada despois, non? Machucada nada máis. Vale, non me tires tú por fora. Vou mesturando. Pois ti, para non fazer nada moito, te queixas, Pero é que eu vivo de queixarme. Vivo de queixarme. A verdade é que a min estáme suscitando moitísima curiosidade e estáme parecendo fácil de facer, Xulio. Claro, que é moi sinxelo. Claro, algo que temos na casa que nos sobran, pois eso, patacas, podemos facer sin problema. Mira, agora voulle botar un poquinho de sal. Ajá. Vale. E un poquinho de aceite para que me axude a remover, non? Esto, mira, en este caso, se non tes ají, podes facer simplemente un puré de pataca, así, picadiño co tenedor, e aliñado como máis che guste. E podes botar calquera outro pimento picado. Isto poderíamoslo facer, por exemplo, collemos pimentos de padrón, pimento morrón, pimento verde, vermello, calquera pimento e facelo igualmente. Un pimento morrón asado ten que quedar moi rico tamén. Ola, pois sí, Claro. Pois sí. Eu sou moito de pimento asado, ademais, que me gusta moito, xa o sabes. Sí. Ahora, ten boa pinta, é verdade que ten pinta de estar moi rico. Eu despois igual levo un tupper para a casa. Ou non, hai dúas opcións.
hai dúas opcións, cañotas. E o humus, veo humus. O humus non veo, pero sabes quen veu? Quen? Mercedes do Oviedo. Hola, Mercedes, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bueno, bien, aquí, mirando el programa. Eres de Oviedo? Mercedes, eres de Oviedo, Oviedo? O sea, eres asturiana. No, vivo en Oviedo, pero son aí cerca de Ribadeo. Ah, eres cerca arriba. Claro, estás un pouco aí na fronteira, non? Entre Asturias máis Galicia. E que tempo tedes por aí? Porque últimamente está chovendo moito pola cornisa cantábrica, No, vento. Aquí, ahora mismo está haciendo vento hoy todo el día y bastante calor. Xa, pois mira, eu queríache mandar 50 euros, si che parece ben. Bueno, Pareceche ben? Pois vamos coa pregunta de concurso. Cal é o prato que está facendo hoxe don Xulio Mato? Ay, ahora sí que me pillas, a ver si no lo sé porque ainda encima. Ay, madre. Non me digas eso, Mercedes. No, a ver, está haciendo, es que no sé cómo se llama, patatas con chiles amarelos, como dices tú. Ai, é unha pena, É unha pena porque tiñalo na punta da lingua, pero non é. O nome é causa limeña. ¿Cómo? Causa limeña, é como unha ensaladilla que fan no Perú. Sí, que lo vi, o sea, que lo vi ali, sí, Bueno. Era raro. Non pasa nada, Mercedes, sabes por qué? Porque podes chamar outro día. Veña, Claro. para a próxima. Mandámosche un bico enorme para ti e para os veciños todos do Oviedo. Veña. E para Chao, vosotros Mercedes. tamén. Que foi Moitas esta gracias. tarde moi amena. Moitas gracias, Venga. Mercedes. Chao. Gracias. Un bico grande. Chao, Que maravilla, chamándonos desde Que Oviedo, pena, sí, pero que pena, non? Que pena non darlle os 50 euros. A min fastidia non darlle os 50 euros á xente porque chaman, xa que fai o esforzo de chamar, que nos ven, Claro. que os leven para a casa. O que non me dá pena é verte traballar. No. A mí dame pena non verte nunca traballar, ves? Mira. Vale, que tes máis por aí? A ver. Aquí mesturei polo cun poquinho de cebola morada picadita e maonesa, vale? Que vai ser parte da nosa ensaladilla. Agora vou empezar a montar. Vale, Pois teño que empezar que me pilla o toro. Polo, que entendo que estaba cocido, non? Polo cocido. Cebola morada picadiña. Cebola morada e maonesa. Xa está. Xa está. E agora vou empezar a poñer capa por capa. Vámoslo deixar. Marchamos con Estefanía. Veña. Dille a Julio Sí. se rematou co brazo da batidora. Ya. Fache falta, Estefanía. Fache falta. Sí, si mo deixas. Sí. Non sei se me querías Hai que- facer aí. hai que estar preparados. Remataches co brazo da batedora. Por lévollo, vale? Sí, que... Eu creo que Julio dixo, vollo pa que lle restara. Sí, para que tiveras menos tempo. Bueno, Para meter aí presión. vamos repasar un pouquiño. Vexo que tes aquí que é isto. Iso, que che parece que é? Ule. Acerco o fuciño. Si che digo o que me parece, Dime. igual me botas a bronca, pero a min pareceme plátano ou banana. Claváchelo. Vamos, estou a tope. Claváchelo, Estou é a tope. plátano o macho. Sí, o grande, non? O grande. que se utiliza para cociñar. Mira, bueno, aquí quedanos aquí a metada. Sí. Bueno, aquí está mariñando o peixe. En que o botaches, non? Na mestura de zume de limón e zume de lima naranja, como era De ese? liranxa. De liranxa. Zume de liranxa de seu pai, vale? Pois aí está O sargo. mariñando o peixe. O sargo era, non? Era un sargo. Era o sargo, efectivamente. Aquí vou encurtir a cebola. Vale. Sacámoslle un pouco que é o bravío da cebola e damoslle un toque máis crujiente no Moi ben. encurtido. Que é iso que lle estás botando agora? Pois mira, unhas partes iguais de auga, de vinagre. Vale. Botámoslle unha chisquiña de azúcar tamén. De azucre. Tamén, pero unha pizquiña de nada, xa biches. Foi E un aire de despois, nada. unha liranxa. Unha liranxa que se lle dá toque especial a este ceviche. Vale, claro, é que esta receita, esta non a vades ver noutro sitio. No. Noutra casa, ni noutra televisión, en ningún No. sitio. Por qué? Porque leva as liranxas da casa de Estefanía. Efectivamente. É así. É un ceviche moi persoal. Claro. Eso tamén persoal, ten moi persoal. eso ten que entender a convidada tamén, non? Claro. Fabiola, que ten o seu toque da casa, non? De silleda, ou sea, de silleda, de bandeira, Sí, da tua zona. da miña, sí, da contorna. Sí, da contorna. Moi ben. Da contorna. Moi ben. Entón, iso que para que vai ser? O plátano, o banana macho para que vai ser? Para acompañar o ceviche, é como unha guarnición. O ceviche normalmente acompáñase, bueno, Vale. sabracho decir mellor Fabiola, pero bueno, Sí, sí. acompáñano de yuca, de boniato, Vale. de plátano, dos choclos, que é como un tipo de millo. Antes non che preguntei, pero imagino que o peixe, como é cru, ten que estar previamente congelado. Efectivamente, eso é moi importante. Canto tempo?
A ver, recoméndanse 48 horas. Ah, bueno, eu que sí me refiero un mes. No, porque, a ver, si tuviéramos un congelador que nos levara unha temperatura de menos 70 y pico grados, que esos son os industriais, pues con 24 horas sería suficiente. Nos congeladores da casa recoméndase un mínimo de 48 horas, 2 días para asegurarnos. 2-3 días chegaríanos. Bueno, pues vamos deixar aquí encurtindo as cebolas de Estefanía e marchamos co público do Voltas co Prato. Vamos a falar con Fabiola a ver que nos conta que está vendo. Hola, que tal? Boa tarde. Podedes aplaudir agora, que queda moi ben. Aí está. Aí está. Pouco lle queda, Pouco lle queda xa para probar a Fabiola de Trazo, originario do Perú, que leva aquí 4 meses. Non sei, despois do que estás vendo, cal crees ti que... Non que che vai a gustar máis, pero cal se pode parecer máis á túa cociña tradicional? A ver, está ganando puntos también que haya hecho los platonitos fritos. Eso le llamamos chifle en Perú. Chifle. Sí, chifle frito. Ajá. Está ganando puntos. Está ganando puntos. Y la causa, bueno, le estaba poniendo palta, que es el aguacate. Que está muy rica la causa, la verdad. O sea, que va a estar reñido. Está difícil, está difícil. Está difícil. Queres que chamemos máis peruanos para que veñan probar? Puede. Vengan todos los peruanos a probar. Que veñan todos a probar, si queren, aquí ao plató a ordes. Non pasa nada. Dámoslle un aplauso a Fabiola, que está con nós con a Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Van por aquí. Con Xulio. Hola, Mato. Hola, Cañotas. Que tal? Moi ben, aquí xa rematando... A ver, que tes por aí? Eu non che viro aguacate, pero escoitei na ela falar de aguacate e dixen que... Mira, aquí teño. Vou che enseñar ahora mismo. Bueno, desmontar. Mima, pero eso é un pedazo de ensaladillón, eh? Claro, isto é unha salida... sempre te queixas de que é pequeno? Sí, é un pedazo de ensaladillón, eso, eh? Aí está. A ver, hola, por capas. Mira, ten. Que chulo. Unha capa... Espera, quero que se vexa ben isto na casa, por favor. Ten unha capa de patata. Pataca. Unha capa da ensaladilla que fixemos do polo, cebola e máis a maonesa. Outra capa de pataca, agora ten o aguacate que vamos a evitar que se nos oxide. Botándolle lima. Botándolle un poquinho de lima por riba. Moi ben, simplemente un pouquiño. Que pasada, que chulo. Un poquinho encima de cada unha, vámoslo salar tamén. Bueno. E despois encima voulle botar un pouquiño de polo picadiño e un pouquiño de cebola nunha juliana moi finiña tamén. Non está nada mal, señor Mato, sorprendendo. Sorprendéndote. Moi ben, gústame, moi ben. Vamos ver a señora Colmeiro, a ver que é o que fixo. Colmeiro? Dígame. Tes toda a presión agora mesmo, co ceviche de sargo. Xa vexo, xa. Xa vexo, xa, dixo desesperada. Mira como cambia a textura da cebola encurtida. Sí, totalmente. E aparte está como máis rosiña, verdade? Sí, moito máis. Sí. E supoño que che de sabor. Eso non o dudes. Cheísima. Vamos facer a pregunta dos 50 euros aproveitando que estamos con ela. Como se chama o prato que cociña hoxe Estefanía? Ceviche. Como? Ceviche. Estás segura? Ceviche. Repito porque despois non nos saben na casa. Mirando a cámara, ali, mira. Hoxe cociñamos no Voltas co Prato, ceviche. Aí está. 664-4834, un 9 chamade porque hai 50 euros en xogo, eh? Uf, estou nerviosísimo, polo tanto voulle pedir a Fabiola que se levante, camiñe entre as cociñas e veña aquí. Un aplauso para ela, por favor. Ven por aquí, Fabiola. Ven comigo, que nervios, que tensión no programa. Ven. Ponte aquí. Mira que puxemos un novo mantel, un mapamundi. Ya veo. Un mapamundi, para que a xente identifique todas as cociñas de todo o mundo. Porque estamos en todas as partes, é así, eh? Ai, Dios mío, que tensión. Fixadevos que 2 pratos temos hoxe aquí. Fabiola, cando queires podes comenzar pola causa limeña de Xulio Mato, a ver que lle parece. E mentras tanto vamos repartir 50 euriños. Vamos alá. Lina de Ourense, que tal? Boa tarde. Sí, hola, boas tardes. Como estás? Ben. Estás ben? Supoño que estarías mellor con 50 euros. Hombre, claro. Pois vamos alá. Como se chama o prato que cociña hoxe Estefanía? El biche. É con C, pero vou dar por boa. Un aplauso. Moi ben. Ceviche. Está ben. Bueno, mandamosche un bico grande e vente por aquí cando queiras, vale? Vale, gracias. Veña, que viva Ourense. Chao. Eso, gracias. Chao. Probaches os dous? Ya probé. Ui, non probou moito, non sei eu. Pero un poquitito. Dade máis maus, cociñeiros. Fabiola de Trazo, originaria do Perú, leva aquí 4 meses. Botaba de menos a súa cociña da terra nai. E hoxe veu aquí probar. E vai seguir botando. Fabiola, quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe? Ha estado difícil, ¿eh? De verdad los felicito. Pero gana la causa.
Anda. Xulio! Coa causa limeña! Moi ben! Le faltaba un poquito de ají. Por pouquiño, non? Por pouquiño. Le faltaba ají. Bueno, pois moitísimas grazas por vir, moitísimas grazas por disfrutar da nosa terra, nos encantadísimos de que esteas aquí, vale? Gracias a ustedes. Veña, señoras e señores, marchamos, queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Ata luns, chao.